Xunto aos elementos arqueolóxicos orixinais aparecidos durante as intervencións arqueolóxicas, o Concello de Vigo decidiu aproveitar unha área onde non existían restos orixinais dentro do xacemento para facer unha recreación. Esta recreación que temos aquí que nos permite comprender moi ben e moito mellor como sería a organización interna e a ocupación humana no interior dun poboado destas características, dentro dun castro. O que temos aquí sería unha unidade doméstica, unha unidade familiar, é dicir, o espazo que ocuparía unha familia dentro do castro de Vigo. Mais ou menos en todos os castros vemos solucións moi semellantes. En concreto, un patio central, ao redor do cal se articulan toda unha serie de estruturas que serían as estruturas de vivenda e as estruturas de almacenaxe, de ese grupo familiar ou unidade doméstica dentro do castro. Estes patios poderían estar abertos ao resto da comunidade ou pechados por muros e muretes, que desen un pouco máis de privacidade e permitisen separar a vida privada ou da casa co ámbito máis comunitario. É moi interesante que o que se recreou aquí é o momento de ocupación centrado no cambio de era, e por iso vemos modelos arquitectónicos distintos. Nese cambio de era, século I a.C., século I despois de Cristo, comeza e se desenrola o proceso de conquista e ocupación romana, polo que comezamos a ver elementos de romanización nos castros galaicos. Por exemplo, a vivenda tradicional castrexa, que sería esta que teño aquí, e que describiríamos como de planta circular con vestíbulo e coberta vegetal, sería o modelo máis habitual de construcción durante toda a Idade do Ferro e nos inicios da época romana. Mais xusto a partir dese momento da conquista e inicio do proceso de romanización, vemos como comezan a estenderse e proliferar este tipo de plantas cadradas con cuberta en tégula. Que é a tégula? Pois é a tella romana, e este sistema de cuberta será o que comece a imporse a partires da conquista. É importante decir que os dous modelos arquitectónicos conviviron nos castros e funcionaron ao mesmo tempo, simplemente que este comezou a multiplicarse e facerse cada vez máis habitual a partires da conquista. Funcionan moi ben os dous, pero temos que decir que pensamos que é moito máis eficiente este modelo tradicional e que este modelo de planta cadrada respondería máis a unha necesidade de urbanización dos castros, pois é moito máis sinxelo organizar rúas e mazás dentro do castro con plantas cadradas que con plantas circulares. E se temos en conta que probablemente coa conquista romana produciuse un achegamento ou concentración de moita poboación a determinados castros como este, pois faríase necesaria esa urbanidade, esa organización e planificación ordeada dos espazos interiores dos castros, e para iso funcionaría moito mellor a planta cuadrada que a planta circular. A estrutura que temos no medio, esta que teño aquí detrás, sería a despensa, o espacio de almacenaxe, que a diferencia das outras dúas, ten un entarimado de madeira que a separa do chan para illala un pouco da humidade e dos pequenos animais como ratos que poidesen entrar a comer o cereal ou todo aquilo que a nivel de alimentación aí dentro se almacenaba. Polo tanto, este sería o ámbito doméstico, o espazo familiar dunha familia dentro do castro de Vigo. Un patio central, estruturas de vivenda e estruturas de despensa e almacenaxe. Ímonos a centrar agora nalgúns dos elementos arqueolóxicos que nos atopamos neste xacemento do Monte do Castro. En concreto, ímonos parar nas estruturas arqueolóxicas que temos aquí. As estruturas orixinais que foron sacadas á luz en sucesivas campañas de intervención que viñéronse desenrolando entre os anos 50 e os anos 80 do século XX. Atopámonos na ladeira oeste. A ladeira que dá ao mar en unha zona baixa do monte, nunha parte baixa desa ladeira oeste do Monte do Castro. E aquí atopamos elementos estruturais, elementos que en algún momento foron vivendas e casas como as que temos recreadas nese ámbito doméstico, nesa unidade doméstica do xacemento. E que neste caso terían unha cronoloxía que vai entre o século III antes de Cristo e o século III despois de Cristo. Xa dixemos que este castro probablemente ocupou todo o monte, xa que polas sondaxes arqueolóxicas que se teñen realizado, sabemos que ocuparía prácticamente todo o monte e que probablemente a parte máis antiga este preto da Croa, na parte máis alta onde hoxe está a fortaleza do século XVII, que non nos permite ver elementos arqueolóxicos que deberían estar ali enterrados. Polo tanto, inda que todo isto parece un continuo de estruturas que foron habitadas ou que
que foron ocupadas ao mesmo tempo, temos que ter en conta que algúns destes muros foron levantados no século III a.C., mentras que outros son do século III despois de Cristo, e que nun castro como este foron producíndose cambios ao longo do tempo, e aquí temos nada máis e nada menos que 600 anos da historia deste castro. Vemos algunhas estruturas que parecen superpoñerse a outras, o cal dificulta un pouco a interpretación. Isto débese a que non estiveron funcionando ao mesmo tempo. Algunhas estruturas habitacionais con outras que hoxe en día, xa digo, parece que están todas ocupando o mesmo espazo, e moitas veces supoñemos erroneamente que ao mesmo tempo. Outra cousa interesante que decir das estruturas que vemos nos xacementos arqueolóxicos en xeral e tamén neste Monte do Castro é que boa parte do que vemos aquí é orixinal, mais as pedras máis altas do muro están separadas en moitas ocasións por lousas de pizarra ou por algún tipo de material que sexa distintivo. Esas pedras da parte alta son froito da restauración e consolidación dos elementos estruturais que conformaban estes muros e paramentos das antigas casas. Unha das preguntas típicas que se fai a xente cando chega a un castro, cando chega a este castro en concreto, é onde están as portas destas casas, que foron nalgún momento como as que temos na zona recreada. Temos que ter en conta que o que estamos observando aquí é, en moitos casos, un nivel de cimentación, é dicir, son os alicerces da casa e, polo tanto, incluso cando o castro estaba ocupado, estes niveis estaban baixo terra, facendo de base das construcións, e por iso non vemos as portas, o cal quere decir que as portas estarían un nivel un pouco máis alto do que vemos aquí. Que pasou con todo este muro que nos falta? Probablemente, cando o castro foi abandoado, converteuse nun lugar fantástico para que as xentes que xa habitaban nas terras baixas preto do mar viñesen aquí a aprovisionarse de pedras para construir con esas pedras en outros lugares, de tal xeito que en moitas ocasións só quedou para a intervención arqueolóxica o que estaba xa en orixe baixo terra, e que son os alicerces ou cimentacións destas estruturas arqueolóxicas que hoxe podemos visitar.